A Xunta Directiva do Club Deportivo Arenteiro do Carballiño anunciaba esta semana a súa dimisión. Hoxe estivemos co seu vicepresidente Manuel Sotelo para coñecer os motivos. Entre os motivos que teñen os distintos membros da Xunta Directiva do Club Deportivo Arenteiro hai variedade, dende motivos laborais ata persoais. Eu vou falar no meu caso, e o meu caso é que xa levo 7 anos ao frente do club, pois necesito desconectar, estou xa cansado, entonces, pois nada, xa tiña a decisión bastante tomada, xa non na hora, xa levaba casi desde o mes de enero, e pois tamén o que me impuxou isto, que me vai cambiar a situación do traballo, entón pois teño que parar, e primeiro é o traballo. O respecto dos meus compañeiros, pois tamén teñen a súa decisión, basicamente pois tamén están algo cansados, e bueno, son libremente a decidir no seu momento, nada, abrimos un plazo para novas futuras directivas. Se algunha directiva está interesada ou alguén personalmente está interesado, o meu teléfono está disponible para calquera aclaración, situación de como está o club, todo eso, o sea, que sepa que a directiva que este interesada, que llevamos a dar toda a explicación de como está, repito, como está indo o club, como hai que proceder en algunhas cousas, porque é moi importante saberlo antes de que se meten nestas cousas, que como estén, informalos ben, para que despois non digan, oye, mira, que eu non contaba con esta ou tal, non? Nos vamos procurar informarlle de todo, de como está, de o bo e o malo, pois eles que decidan, sin problema falando, que isto non é chegar e dicir, non, eu quero ser directivo, non, isto ten un tempo que vai levar máis dunha reunión, explicamos detalladamente de como é o cambio e como vai ser todo isto. Por iso, convocaron a dúas asambleas. Primeiro, unha asamblea xeral ordinaria para o vindeiro 12 de xullo, para facer a memoria económica da tempada 2019-2020 e o balance deportivo desta pasada tempada. Manuel Sotelo, o vicepresidente, di que ante eses rumores que había de problemas económicos, pois di que a economía do clube está maiormente saneada. O día 12 na Asamblea diremos punto por punto como está económicamente o club, pero vos adiantando que non vos alarmedes que o club, de momento, durante estes anos estuvo moi bo armados, e sobre todo nestes 2 últimos anos con Paco Cachorro á frente, sigue na mesma línea de non endeudar o club, e xa repito, o día 12 vamos explicar todo ben detallado, pero que non se vayan alarmando a xente que o club de Arenteiro está económicamente sano. Evidente que ten unha deuda, pero non é tamén para alarmarse. Recordarlle simplemente unha anécdota que o Arenteiro esta temporada arrancou cunha deuda de 35.000 euros da temporada anterior, pendiente de pago, que como todos os anos, que non sei este ano así, debendo ya a Federación sobre uns 4.000 e pico euros que sempre se paga a temporada vencida, sempre se paga a temporada anterior. Eso foi con que arrancou o Arenteiro. O día 12 vamos presentar como vai acabar o Arenteiro, depois que cada un que evalúe, que valore como realmente é o problema, non é temas económicos. Seguidamente, ás 8:30, producirase a Asamblea Xeral Extraordinaria na que se realizará esa dimisión oficial da actual Xunta Directiva do club e se elixirá a nova directiva segundo se presenten os candidatos. Anima o vicepresidente deste club os interesados a presentarse á candidatura á xunta directiva a través do correo electrónico club@cdarenteiro.es ou tamén a través do teléfono 607 425 715. Eu penso que o Club Deportivo Arenteiro é un equipo importante, dunha vila importante, xente de unha comarca de fútbol, e todos o Arenteiro eu penso que vai ser algún candidato. Eu teño a esperanza de que durante este mes de julio, non moitos, pero salga algún candidato, teño fe. Entón, totalmente confianza de que o Arenteiro non pensamos no peor, de que vayamos cerrar, de que o Arenteiro vaya a desaparecer. Entonces, pues nada, en principio, como digo, todo o mes de julio estamos abertos. Primeiro, o máis importante é cerrar as cuentas, que andamos neso. Esperemos presentar un balance de contas, eu penso que bastante positivo. Levamos traballado moito e intentar reducir a deuda o máis posible. No seu momento xa informaremos de como están as contas, e eu penso que teñen que estar tranquilos os socios, que o Arenteiro de momento está sano, vivo e con moito futuro.